carreira ten unha vocación integradora en todos os aspectos. Entonces, primeiramente, hai que decir que acolle por segunda vez o Campeonato de Galicia de 10 km en ruta, dos que Eva, como representante da Federación, falará despois especificamente dese aspecto. Logo temos a carreira popular de 10 km, homologada, ademais, a carreira popular de 5 km, que esperamos cada ano facilitarlle a xente que non se atreve cos 10 ou que está máis cómoda simplemente nesa distancia de 5 que participe. Temos as carreiras dos cativos, que son espectaculares, son unha festa xa non só do atletismo, sino do deporte. Este ano vamos a introducir unha carreira que vamos a chamar 100 metros máis pola integración e pola diversidade. Contamos ca colaboración da agrupación deportiva O Paso Máis, que despois Vanessa falará do que van a facer aí. En principio quería dar gracias ao Concello porque nos están dicindo a todas as ideas que sí. O día que me digan unha que non, a mí xa vai parecer mal. Vamos facer esa pequena carreira de 100 metros. Debido ás características dos nosos pequenos, que son nenos, a maioría moi pequeniños, e que teñen, a maioría son nenos con autismo, entonces necesitan sempre o apoio do maior para que vaya con eles, porque temos algún escapista, ademais. Vamos a facer unha salida nós cos nenos. Eu, neste caso, non vou acompañar, porque vou estar de voluntaria, porque aquí me captou un menor para voluntaria. Agradecer de verdade esta oportunidade, porque a mellor moitos deles non poderían salir da súa idade, porque non poden, son nenos que non poden estar así en mogollóns, nin poden, estamos esperando a salida hai un montón de tempo, non? Entonces, van a adaptárnoslo a nós, é moi de agradecer. Este ano estou máis contento porque recuperas o circuito anterior, que me gustaba incluso máis que este. Creo que a zona do Río Sil é unha zona moi animada, ou polo menos era antes, e eu animo a todo o mundo a participar. É unha carreira moi bonita, ser todo polo centro da vila, sempre hai xente animando en todos os lados, tanto cando vais a Vázquez de Parga como subindo a Gran Vía, que na segunda volta fai bastante falta, así que eu animo a participar a todo o mundo. Ademais, creo que é un acerto, por exemplo, teño certo nivel pero non estou federado, entón creo que é un acerto xuntar o Campeonato Galego ca carreira popular, porque hai xente que non está federada, ten un nivel de carreira bastante elevado e permite exixirse a todo o mundo. Tamén o que me gustaría é que houvese máis participación femenina, mulleres, que é importante, porque normalmente a maioría, un 70% sempre son homes. Sí, por aí. É un deporte bonito, é un deporte onde se socializa moito, e iso, que participe a maioría de mulleres. Sobre todo que haxa moitísima xente, que haxa festa, que se vexa o bonito cando acaba a carreira aí na plaza cheo de xente e de ambiente. Ese é o máis bonito desde o meu punto de vista, o que máis se disfruta en general. A mí parece un circuito moi bo, foi unha pena o pasado por as obras, pero este ano volver aos circuitos dos anos anteriores, a verdade é que se agradece, é un circuito para dar mellor. Xunto con Coruña parecen os máis rápidos da zona, as oportunidades que temos de facer unha boa marca, eso vamos intentar. Dar as gracias a todas as entidades colaboradoras, porque sin ese traballo voluntario sería moito máis difícil facer unha carreira deste tipo, organizar unha carreira deste tipo, non lo sabe ben. Tamén, lógicamente, a Federación, e nada, nos por outra parte encantados de acoller unha vez máis, organizar outra vez a 10K, esperar que veña moitísima xente, e que non faga moita calor, pero tampouco chova moito, nada máis. Esta é unha proba de 10K que ten bastante arraigo no atletismo galego, entón, é unha oportunidade para o Concello. Pola nosa parte, decir que, estamos encantados de podernos implicar en todas as iniciativas deste tipo que se queiran celebrar aquí, e gracias por celebrar o campeonato nesta vila. Salientable que se o Concello non lle dá o botón verde, isto non se fai. Eu agradezco moito esa conversación que tuvemos fai cerca de 15 anos, presentouse o proxecto fai 14, todo isto como unha idea, xurdiu, e isto é unha bola de neve que empeza a agrandarse,
E quero agradecer que haxa esa aportación, implicación, tantos de uns de outros para que se faga o Campeonato de Galicia e que non deixemos de disfrutar do deporte. Agradecimientos á Federación, ao Concello, á prensa que conta as batalliñas e desde a media dúcia a que eu represento, orgullosos de participar, de colaborar, e eu moi contento de intentamos ser unha folliña neste carballo que temos deportivo, un carballo enorme, ser unha folliña máis. Grazas a todos. Pois eso, que as cousas é porque houve alguén que quixo poñer a landra para que o carballo medrara e despois hai que saber poñer toda a engranaxe en marcha, non? E é verdad que unha carreira como a 10K precisa de moito engranaxe. Precisa de moitas entidades que colaboran desde o punto de vista deportivo, precisa entidades que ven en isto unha oportunidade para que haxe esa integración social, como é o caso de Un Paso Máis, e que se vexa que a carreira ten que ser para todos e para todas, sin ningún tipo de exclusións. E tamén precisa que os que teñen a responsabilidade federativa de que isto este en perfecto funcionamiento, con control, con rigor, con ese apoio non da Federación, incluso avalándoa como unha carreira dentro do circuito do atletismo galego, pois que tamén forma parte dese éxito de que é o 10K Carballo, non? Pois moitísimas gracias á Federación por seguir confiando en Carballo e moitísimas gracias a todas as persoas que participades ben cas zapatillas correndo ou ben facendo que quenes corran teñan toda a seguridade de que a carreira pois é simplemente un día de festa do atletismo e un día de festa para todo o Carballo, non? Marcaba antes Manolo ese obxectivo de un novo récord do circuito, pois ben está que así fose, non? Eu creo que eso, sempre que se bate un récord, sempre é para celebrar, non? E tamén é para celebrar que volvamos a recuperar o circuito original, porque no seu o ano anterior non foi posible precisamente polas obras, non tanto da Ponte da Casilla como da Ponte da Lagoa ou da Milagrosa, e agora, afortunadamente, pois o circuito está volvendo outra vez ás súas orixes, non? Bueno, pois que é verdade que isto sexa unha verdadeira festa do deporte, unha verdadeira festa do atletismo, e que todos o poidamos disfrutar, non? Pois con esa implicación de todos e todas que formaredes parte deste día tan sinalado para Carballo, e esperemos tamén que sexa un día no recordo por eses novos récords que se van a ir batendo.